Os alumnos de Educación Infantil do Colexio das Doroteas vestíronse de pastorciños para ofrecer o seu mellor directo e cantarlles panxoliñas á presidenta da Deputación e ao alcalde de Pontevedra, quenes se amosaron encantados con esta bonita visita. E a verdade é que se encheu hoxe o pleno da Deputación destes nenos e nenas tan pequenos e pequenas que dá gusto, non? De repente, alegría, aledicia, ilusión, pois chegou a Deputación de Pontevedra, así que hoxe é un día moi especial, sí. 225 nenos, que eso é importante. Eu creo que as cidades son máis agradables e máis atractivas cando teñen moitos nenos na rúa. E esa é unha das cousas da que nos sentimos orgullosos en Pontevedra. Son o futuro, non? O burrito sabanero é unha das cancións preferidas destes pequenos. Eles teñen moi claro o que llevan a pedir aos Reis Magos e a Papá Noel neste Nadal. Bueno, un cepillo de dientes de Frozen. Pedímoslle iso, un cepillo de dientes de Frozen. E nada máis? Algo. Un bolso de también de los pijamas. Un barco. Un barco. Un juguete camión. E outro xoguete. E ti foche moi bo para que che traia todo iso. Un He-Man. E un He-Man. Un microscopio. Los Blaze. Unos Blaze. Sí, yo. Y ahora quiero pedir otra cosa. Dos espadas verdes láser y dos azules y dos rojas. Una espada de Yodi y un telescopio. Una bici del Sayana. A Elsa. ¿A Elsa? Sí. ¿Y algo más? Sí, y a Ana. A Elsa y a Ana de Frozen, sí. Una guitarra. ¿Y los políticos, pula su banda, tamén teñen claro cales serán as súas peticións de cara a este ano? Bueno, pois eu, como presidenta da Deputación, lle pido a Papá Noel e aos Reyes Magos de Oriente que esta provincia siga sendo unha provincia moi potente, que sexamos capaces de crear riqueza, de redistribuíla, de crear emprego, de convertila nun foco de atracción, en unha referencia en toda Galicia e en toda España. A cousa non vai a peor do que está, que xa... Eu creo que hai algunha xente ou moita xente que o está pasando mal e eu quero que mellore a situación económica, non? Eso é o máis importante que podo pedir. O demais, que haxa saúde para todo o mundo, que é o máis importante. Bueno, pois eu fundamentalmente o que lle pido é que primeiro, xa que estamos aquí rodeada de nenos e nenas, que a vida dos nosos nenos e das nosas nenas de Pontevedra e do resto, pois sexa o máis xusta e feliz posible, non? Que o reparto sexa xusto para todos e para todas, que sexamos capaces de disfrutar dunha boa educación e dunha boa vida organizada dentro dunhos parámetros de paz e de igualdade. Unha mañá diferente, divertida, emocionante, onde os papás e as mamás destes pequenos tamén os acompañaron ao longo de toda a xornada. Quedan por diante 3 días de traballo, xa que este xoves 21 de decembro estes pequenos comezarán a disfrutar das súas vacacións de Nadal.